Voucho cobrar por ello, pola colocación. Bueno, moi bo día a todos e a todas. Primeira rolda de prensa previa á Xunta de Goberno de decembro, o mes do Nadal. E, ademais, aquí vámoslo a facer, que vos informarei despois de informar dos asuntos que teñen que ver ca Xunta de Goberno, pois farei un informe das actividades programadas pola Deputación ora no Nadal. No que se refire á Xunta de Goberno, sabedes que para nós é un obxectivo prioritario de dinamizar a economía, o facemos porque é un gran piar para que a provincia vaya máis. Pois ben, neste marco deste obxectivo, a Xunta de Goberno vai destinar aproba destinar preto de 200.000 euros para o proxecto da Tuamán Rural número 2, unha iniciativa que temos en marcha para dinamizar o sector comercial e hosteleiro do rural da provincia. É un pouco o detalle sobre esta cuestión, sobre este proxecto da Tuamán Rural 2, é un proxecto que estamos a apoiar, insisto, a actividade comercial en 11 concellos da provincia de Pontevedra. E o que vamos a facer na Xunta de Goberno é aprobar o expediente para contratar o suministro de illas ecolóxicas e dispositivos para a reciclaxe de residuos especiais nas zonas comerciais destes concellos. Estas dúas actuacións van a ter un orzamento preto de 200.000 euros. Estes recursos distribuíronse en máis de 130.000 euros para as illas ecolóxicas, que contarán con contadores específicos de papel cartón, envases lixeiros, vidro, biorresiduos e resto, e logo 60.000 euros, que serán para dispositivo de reciclaxe de residuos específicos e altamente contaminantes. En definitiva, avanzamos neste proxecto, que conta con 500.000 euros, financiado íntegramente con fondos Next Generation, e que nos vai permitir modernizar o pequeno comercio local, adaptando aos novos hábitos de consumo a través da implementación e uso das novas tecnoloxías, do desenvolvemento de prácticas que promovan a economía circular e a mellora no acondicionamento dos espazos e da creación de vínculos na cadea de valor do comercio local para impulsar a estrategia común que implique as comunidades locais, os concellos e tamén a Deputación. Así pois, se onte presentábamos ou facíamos nun colexio en Gondomar do proxecto Ponte a Cero para fomentar a concienciación medioambiental desde a educación, hoxe presentamos a prolongación da Tuamán para facelo esa labor de fomentación de concienciación medioambiental desde o comercio de proximidade. E, bueno, como vos avancei ao principio, hoxe quero compartir con vos a programación que temos preparada na Deputación de Pontevedra para o Nadal. Un Nadal que imos tender pontes de agarimo, de respeto, solidaridade e que espallará desde hoxe mesmo os nosos mellores desexos para toda a cidadanía de Pontevedra. Comenzamos esta mesma tarde e será a partir das 7 horas co acendido simultáneo da iluminación nas nosas sedes. Farémolo aquí, cun acto no Pazo Provincial que rematará cunha chocolatada a que estará convidada toda a cidadanía da provincia. Ademais, accederemos luminarias no edificio administrativo, nas instalacións de Príncipe Felipe, no Museo de Pontevedra no Palacete de Mendoza, en Vigo, na sede que temos en Ernesto Chao, e tamén nos castelos de Soutomaior e Sobroso. Serán unhas 250.000 luces eficientes que alumearán todos os edificios da Diputación desde hoxe mesmo, que acompañarán, ademais, de outros adornos navideños, como pudestes ver no hall do Pazo, como un abeto, e que, xa digo, teremos noutras instalacións da Diputación. Nestas datas, queremos, como dicía, compartir momentos únicos cas familias da nosa provincia. Por elo, temos deseñado unha programación completa e variada que terá dous escenarios principais, o Castelo de Soutomaior e o Museo de Pontevedra. No Castelo de Soutomaior temos preparadas 3 actividades para todos os públicos. Ademais das visitas teatralizadas, que terán lugar os días 6, 7, 8
9 e 10 de decembro ás 11:30 e 4:30 con 30 prazas por quendas. Este ano imos ter dúas novidades. Un espectáculo de videomapping e un xogo de escapismo. O primeiro deles, o videomapping, será un espectáculo gratuito de luz e son proxectado na torre da homenaxe do castelo. Terá unha duración de 6 minutos, con pases continuos desde o atardecer ata as 9 horas. E logo, pois podremos disfrutar del entre o 22 de decembro e o 4 de xaneiro, excepto os días que coinciden co peche do castelo, que son o 24, 25, 31 de decembro e o 1 de xaneiro. E outra das novidades, o xogo de escapismo, pois vai a permitir a todos os participantes, todos eles maiores de 8 anos, vivir en primeira persona o asedio ao Castelo de Soutomaior. E aí, nun tempo máximo de 60 minutos, resolvendo probas e pistas, os participantes o que deberán é axudar a Pedro Madruga a pasar aos irmandiños que están asediando o Castelo de Soutomaior. Esta actividade pois, terá lugar os días 21, 22, 23, 26, 28, 29 e 30 de decembro e o 3 e 4 de xaneiro, con 6 pases ao día, desde as 11 ata as 2 da tarde e logo desde as 4 ata as 7 da tarde. E aquí o aforo vai ser de 25 persoas por sesión. E tanto no caso desta actividade como das visitas teatralizadas, será preciso adquirir a entrada en www.castelodesoutomaior.com. Ten un prezo de 8 euros e podrán mercarse desde esta mesma tarde. E dun sitio de tanta relevancia histórica como é o Castelo de Soutomaior, pasamos a outro lugar que custodia parte importante da nosa historia, o Museo de Pontevedra. E aquí no museo tamén temos programada unha intensa axenda de actividades para o Nadal que inclúe exposicións, recitais de música e danza, cinema e obradeiros de ilustración. Todo de balde. No caso das exposicións, como fomos informando, temos activas dúas neste momento. Campo de Sementes 2, a obra plástica de profesorado e exalumnado da Facultade de Belas Artes de Pontevedra, que estará aberta ata o 28 de xaneiro. E unha segunda exposición é Mar e a Pantarma das Trabuadas. A mostra que se pode visitar ata o 7 de xaneiro e inclúe as 12 ilustracións orixinais que realizou Xavier Magallais para o libro Clara do Roxo. E complementaremos esta oferta expositiva con 3 recitais. A terceira gala lírica, con alumnado do Conservatorio Manuel Quiroga de Pontevedra, o concerto de Nadal, co alumnado da Academia Gaia de Pontevedra, e o recital de danza clásica do alumnado do Vaganova de Pontevedra. Pero xunto á música, tamén temos previsto un ciclo de cinema infantil centrado na animación feita en Galicia. E tirá lugar nos venres e xoves do Nadal ás 6 da tarde. E a través del, as familias podrán disfrutar do talento galego con filmes para un público familiar. E, finalmente, temos previsto obradoiros de ilustración para cativos de 6 a 10 anos, baixo o título Ilustrando un pasado mítico. Realizarán ilustración sobre a lenda mítica da Fundación de Pontevedra. Aquí hai disponibles 15 prazas cada día, ao igual que o resto das actividades do museo serán de balde, pero aquí é necesario realizar unha inscripción. Esa inscripción pode realizar a partir do 12 de decembro ás 9 horas en reservas.museo@depo.gal, onde ten que figurar os nomes e apelidos do neno, a idade e o teléfono de contacto. En definitiva, unha programación ampla para todos os públicos, no que no Nadal tendemos pontes de agarimo, de respeto e solidaridade, e coa que construímos momentos de felicidade. O noso obxectivo sempre, pero se cabe, pois un obxectivo maior nestas épocas, nestas datas do ano coincidido co Nadal. E polo demais, hoxe chega un día moi agardado no deporte provincial, moi agardado para os que apoiamos
e buscamos potenciar a igualdade no deporte, é moi agardado para os que nos entusiasmamos nos éxitos da selección de fútbol femenino no pasado mundial que a Pontevedresa Tere a Villeira e as súas compañeras de selección. E celébrase o partido da selección femenina de fútbol contra Italia ás 9:30 no estadio de Pasarón e que será unha noite máxica para o deporte da provincia. Así que, sin máis, agardamos que hoxe vivamos unha nova festa do deporte na provincia cun espectáculo que este á altura das campeonas do mundo. Bueno, por suposto que esperemos que gane España e se é con gol de Tere Villeira, pois moito mellor. Pola miña parte, pois, non sei se tedes algunha cuestión que formular. Falando deste último, é que acabo de dar unhas declaracións do presidente da Federación Galega de fútbol, do enxeñeiro Luzano, no que falaba do mal estado do campo, dicía que desde aí anos non se fai nada, que a iluminación non funcionaba, que esas cousas eran un desastre. Entonces, non sei, os cartos da Diputación foron digamos, para inversión no césped e na iluminación? Non. É dicir, ti a Diputación, como calquera outra administración, que o que fai é un contrato de patrocinio ca Federación Española de Fútbol. E logo, o que é no campo de fútbol de titularidade municipal, lóxicamente, pois, ten que ter as instalacións adecuadas ao que é o evento que se vai a realizar. Eu, como está o estadio de Pasarón, se me preguntas polo campo de Príncipe Felipe, que é da titularidade da Diputación, che sabría responder. O que necesito ou deixa de necesitar Pasarón é estadio municipal. Aí non... Des consultaran absolutamente nada en relación a este partido, de feito, tamén te digo que ao Pontevedra tampouco. O que fixo ou deixou de facer a Federación, crédeme que eu non son coñecedor. Eu na parte nosa da Diputación, do patrocinio, hai un contrato de patrocinio. Eses 200.000 euros son para patrocinar o partido e a Federación dispón deles para o que quere. Non, pero o que quere, eso está estipulado porque é un canon que tens que pagar, pero para coller unha proba deportiva deste calao. A semana pasada, na rolda de prensa aquí, falábase de cuestións como que o adestramento ia ser aberto ao público, finalmente non foi. Tamén o tema da recepción oficial ás xogadoras, non sei se hai data, se vai facer, se non, e non sei se a Deputación vai pedir algunha explicación á Federación, se ao final non se cumpren estas cuestións. Bueno, o tema de, sabedes que efectivamente o venres fixen o anuncio de que iba a haber un adestramento aberto ao público o xoves, isto era dentro dun marco de normalidade, e sobre todo en algo que logo foi un imprevisto, por así decirlo, que foron as condicións meteorolóxicas que condicionaron o estado do terreo de xogo. Lóxicamente, o terreo de xogo ten que estar en perfectísimas condicións para a celebración do partido, que é hoxe ás 9:30. Calquera actuación que poida haber previamente que poida dañar o terreo de xogo, e neste caso pois era un adestramento, non tería moito sentido que se celebrase. Por tanto, foi unha decisión de índole técnica total da Federación Española de Fútbol que non se celebrara o adestramento para non provocar danos no céspede, e foi o que condicionou que non pudera haber ese adestramento a porta aberta do que poderían disfrutar moitos pontevedreses na tarde de onte xoves. En canto a recepción das xogadoras, que tamén se falou. A recepción das xogadoras tamén se falou, e con todos esos cambios a nós nos comunican que por cuestións logísticas e de planificación deportiva que non se podía realizar. Se non, cuidado, non vamos... O partido da Lima, en 20 minutos deben meterse xa 5 horas. A quen? A Italia. A Italia? No partido que xogou que ganaba... Ai, alá, pois ao final, no minuto 89... Os primeiros 20 minutos tivemos... Italia é complicado, non é fácil. Nunca se le ganó a Italia. Nunca se lle ganou alá? ¿Dónde? En Italia. Non se lle ganou a Italia. Correcto, les digo que nunca se le ganará alá.
Ah, que nunca Castilla nada. Hasta que se Hasta ese partido. A miña primeira victoria. E agora aquí, a ver. Rezade, non sei. A ver se Pontevedra vai ser. A potente selección de Arabia Saudí ganamos. A túa quiniela tercero. Mínimo 3-0, mínimo. Que? Final tercero. Hoxe. Mínimo. Bueno, Por eu con un 0 de televisión non tengo menos. Eu tamén firmo un 1-0, Eu tamén aí son Amarrategui. Porque si vai haber pleno absoluto no palco. Ven a ministra, o delegado do goberno. A ministra ben ao final, conta andaban dicindo, sí. Sí. Puede ser o primeiro. E presidente de Diputación, vicepresidentes tamén irán. No, Rafa non pode. Rafa non está. É dicir, eu solo sei os que vamos estar da Diputación no palco. A vicepresidenta máis eu do resto. Sí, sí. Que? No, claro, pero eu digo do que... Claro. Pero digo que Lourdes dixo que só van dous porque só non lle deron as entradas ao Concello. É que o Concello... Foi o propietario do campo. Sí, remarcar, pero o Concello a mellor o que debería era apoiar este evento. No. Pero, olla, en Pontevedra... Virará... É o de deportes, sí. Teñen acto, sí. Sí, teñen todo o día. Xa está en marcha no CGTD e logo quedan co rectorio das universidades. Vale. Temos as 12, sí. Oye, o árbol de abaixo mismo non, pero non digo a palmador onde está. O palpador? Está... Vai ao castelo. Ai, sí, no, aí ten que ser... Non teño... Do, perdón? O que? Estar facendo o servicio de comunicación. O Pino, que se me preguntas ben de Arieiro, non creo, eu fun ali a Arieiro e non o vin, Es alquilado, no. Es porque los areos eran muy grandes. La idea era esa, quitar uno y volver a plantarlo, pero es aquello tremendo, ¿no? Había que se apuntar el pago. No, é o encendido, ya cho